O Grupo Municipal do Partido Popular foi o que revelou a situación. Logo de ter acceso a un informe, decatáronse de que o Concello incumpriu a Lei de Estabilidade Orzamentaria ao saltarse a regra do gasto en 2,6 millóns. Esta situación tradúcese en que Pontevedra terá que crear un plan económico financeiro. A Administración local, polo tanto, pasará a estar tutelada pola Xunta e o Ministerio de Facenda. Se incrementa o teito de gasto, obviamente hai que facer un plan económico financiero, non queda outra. Non sería a primeira vez que neste Concello se fai un plan destas características. É algo que lle debemos a Lei Montoro, non? E por eso, dende fai tempo, nos vimos mantendo unha postura pois bastante clara con respecto ao que implica ter unha lei destas características e máis en momentos como esos. Os populares acusan ao goberno local de tentar ocultar esta situación, algo que negan dende o Concello. Segundo asegura a voceira do Executivo Municipal, a oposición recibiu información do Plan Económico e Financeiro hai xa un mes. Anabel Gulías, con todo, recoñece que o Concello puido cometer un erro a hora de trasladar aos medios de comunicación e información sobre o incumprimento da regra de gasto que leva parella a creación dese Plan Económico Financeiro. O millor na nota de prensa tiñamos que ter o que conleva, pois a verdade é que non nos dimos conta, pero vontade de ocultalo, nada. De feito, como vos digo, na Comisión de Economía e Facenda imos a falar del. Sí que é certo que excedemos por pouca cantidade, froito da boa xestión que se estivo facendo até o momento, e que son axustes, como digo, ordinarios neste Concello, e vos que xa tendes, e parte bastante máis experiencia que a min, sabedes que non é a primeira vez que se fai un plan de axuste destas características. A creación deste plan implicará a elaboración de diversa documentación que terá que pasar pola Comisión de Economía e Facenda. En última instancia, terá que ser aprobado polo Pleno Municipal. Temos que presentar unha serie de documentación que pasarán pola Comisión de Economía e Facenda, onde localizamos os gastos. Se alguén me trae a tablet, me podo descargar o expediente e o vemos nun momento. Simplemente ten que ser aprobado en pleno e seguiríamos cunha execución orzamentaria normal segundo o plano segundo este axuste do Plan Económico Financiero. Pro PP, o intento de ocultación desta situación por parte do goberno local tradúcese nun mes perdido á hora de adoptar medidas. Entenden os populares que o asunto deberá terse tratado xa en abril a través dun pleno telemático.